tal, como están? Benvíos un lunes máis a Punta e Tacón onde imos repasar a xornada deportiva da fin de semana unha fin de semana que non foi nada positiva para os tres principais equipos da cidade e ademais os tres xogaron na súa casa Comezaba o Benres o Santiago Futsal perdendo un seis contra el Pozo Murcia en un partido nos que no que os de Santivalladar estiveron poucas posibilidades de gañar, tamén o Obradoiro sorprendeu a súa afección no sábado contra o Gran Canaria, nun partido que chegou ir gañando de 20 puntos e acabou perdendo, de aí esa esa sorpresa ou esas caras que se quedaron no multiusos de Saro finalizar este encontro. Tampouco lle foi ben o Compostela, non perdeu, pero só so puido colleitar un empate a cero goles tamén na súa casa, neste caso onte en San Lázaro, un partido que xogaba contra o colista. Así foi esta fin de semana bastante negativa. Non saía nada o Benres para o Santiago Futsal, o balón non entraba e as oportunidades perdidas permitiron que el pozo obstaculizase por completo unha vitoria durante case todo o partido. Non puido ser e os murcianos agrandaron ese marcador con seis goles, algún deles deses que se marcan sen moito mérito cando o rival aposta forte polo porteiro xogador. dura e cruel derrota pro Obradoiro por 87-90 nos últimos segundos fronte ao Herbalife Gran Canaria despois de que os de Moncho Fernández mantiveran unha ampla vantaxe sobre os 20 puntos durante gran parte do partido. Por iso, algún no Twitter falaba desa cara que se lle queda un de incrédulo ou algún compañeiro xornalista recordaba o resultado do descanso que parecía mentira. Foi unha montaña rusa de partido por iso dende obra pedia nos mostraban a cara e a cruz con datos. E se hai dúbidas do sentimento por este equipo, nin a derrota superaba o sábado o sufrimento por perder tan adorada bufanda. O colista orde sacoulle as cores a ese de Compostela. Esta era a frase coa que comezaba a crónica do partido noso compañeiro del Correo Gallego José Luis Iglesias que nos acompaña hoxe aquí no plató para analizar máis en profundidade a situación do equipo branquiazul. José Luis, benvido, moi boas. Moi boas noites. Pois unha frase do máis significativo. O colista O Ordes que lle saca as cores a ese de Compostela Ademais avisaban a súa roda de prensa previa O adestrador que había que xogar contra este equipo Como se fora o líder Salemos na túa crónica A túa opinión parece ser que non xogaron desa, desa maneira Que no, resume nos faz así para comenzar? Non no é a miña opinión Sino que incluso a propia opinión do, do técnico Javi Iglesias eh, A primeira pregunta que fixemos na roda de prensa Posterior ao partido pois pues foi precisamente esa. Eh, e el reconoceu que non, que non habían feito o partido que tiñan que haber feito, non habían xogado como tiñan que haber xogado, E, en ese senso, bueno, pues, eh, os datos están aí, que foi incapaz de marcar un gol bueno, pues, a un equipo eh, que, hombre, sorprender non sorprendeu, non? porque fixo simplemente colocarse moi ben colocadiños no campo e esperar a, a súa oportunidade. Uh -huh. A verdade é que tuveron as súas oportunidades, sobre todo na primeira parte, tuveron dúas moi claras eh, para adiantarse no marcador e, hombre, non sei se si iso hubera encendido, hubera as alarmas e os, os jogadores eh, só berán reaccionado de outra maneira. A verdade ou a realidade é que ao final, bueno, pues, elevaron un punto muy merecido e o Compostela pois pues, se quedou con un palmo de narices bastante largo. Non sei se pode preocupar que San Lázaro deixe de ser un fortín, despois de, de algún encontro que vimos así regular, podemos decir. Sí, é que, a ver, as primeiras seis jornadas eh, foron seis vitorias e entón eh, na Casa Compos se fixo moito, fixo moito hincapé en eso, en que eh, o Fortín de San Lázaro, o Fortín de San Lázaro, pero claro, chegou o barco e, e gañou, entonces xa o Fortín xa quedou en roto e, e onte que che chegou colista e que, bueno, pois non se xa capaz de, de marcarlle un gol, porque además é curioso, levamos dúas xornadas en donde o Compostela pois eh, non marca, tamén era outra das cousas que se presumía neste equipo e bueno, pois pues, ao final eh non, non se foi capaz e agora mesmo, bueno, pois como fora da casa, se puntúa casi nada, pois está claro que que bueno, pois o efecto casa fora, aí hai unha rotura de no plan e a ver a ver como como acaba ese, ese empate é a cero goles, que ainda é un pouco máis significativo porque non se marca goles, co cal non sei tamén se, se empeza un pouco a, a preocupar. Ademais, nas bancadas sempre se escoitan moitos comentarios, non estaba a xente tampouco moi contenta. No, a ver, onte hubo momentos en donde a xente tamén volveu, a, bueno, non en xeral, non, pero moita xente volveu a expresar un pouco o malestar co equipo e, sobre todo de cara, de cara a gol Para min, que onte se equivocaron, é un dos, dos erros que comete o Compostela, sobre todo nun campo como San Lázaro, e é querer intentar eh, polo centro. Eh, Yago Iglesias reconocía que ayer, o, bueno, que, que onte o, o órdenes xa había cerrado moi ben os pases interiores, E eu son dos que digo que o Compostela cada vez que xoga por bandas fai dano, porque é capaz de chegar á línea de fondo e balón hacia atrás e sempre pode haber un remate. Eh, cando se empeña en en, en entras por o centro, pois lle poden pasar dúas cousas, ou unha de dúas, eh, que resolvan problemas Tomás Avelleira, cousa que onte non podía facelo porque non estaba no campo porque estaba sancionado, e, e non sei sé, se sí, ao mellor ahora cando chegue, cando empeza a xogar eh, recoba, pois pues si sí, vai a resolver os seus problemas os demais, a verdade é que demostraron en estes partidos que non son capaces de, de facer dano polo centro entonces aquí, de unha vez por todas o equipo ten que definirse xogar por bandas, eh, penetración a fondo e, e balón hacia atrás e aí poden chegar goles a ver Non sei sé si... se Se pensas que igual o Compostela leva unhas cantas temporadas, podemos decir, orfo dun, dun goleador nato, é verdade que nesa última temporada de José Lu, falamos moito de, de José Lu, estábamos acostumados a, a ver goles, e despois parece que quedamos un pouco sempre á espera de que se volver a producir unha, unha temporada de, de, ese tipo sen desmerecer a, a ninguén, porque ao final os, os goles tamén ás veces son cuestión de sorte, outras veces de, de circunstancias do, do encontro, pero hai un pouco esa sensación de que non se dá atopado un, un goleador destacado. É curioso, é curioso porque esta tempada se falaba eh, de que Bueno, se habían fichado, bueno, se falaba, se ficharon dos jugadores como sou Mitogo, un guineano que con, con gol no barco, eh, se fichou a Santi Gegunde, tamén outro xogador con gol no nas Pontes, e curiosamente, bueno, pues, entre os dous ahora mesmo pois pues, levan 7 goles. E o máis curioso de todo é que están nunha baixa forma alarmante. Eh, non quero ser eh, bueno, non quero ser destructivo, pero a mí Me dá sensación de que né, ahora mismo e tamén lle preguntamos ese detalle a Iago Iglesias onte na roda de prensa, hai, non sei, pero hai cinco seis xogadores que están eh muy, en un momento bastante malo, de, de forma física, de forma mental e naturalmente do rendemento. Entonces está claro de que ahora mismo o único dianteiro que está poñendo un pouco oh, eh, ardor e eh, ganas e todo isto é eh, eh, David Nogueira. Entón, temos desaparecidos a dous jogadores que supostamente tiñan que o viñan para marcar goles e que non o están facendo. Tamén é certo de que últimamente, bueno, pois pues, eh, Iglesias no, no banquillo, salen nas segundas partes, ou salen incluso xa a finalizar os partidos, e, e, non sei se vendrán por aí os tiros, pero o, o que está claro é que o gran problema do, co, do Compostela é marcar goles. Ayer ou antes, sin facer nada do outro mundo, home, tuvo tres, tres catro ocasións para poder marcar o gol. Tamén é certo que o Órdenes tamén tuvo tres, catro ocasións mui claras para para marcar gol en donde, bueno pues fueron manos a manos co entre o dianteiro do do e o y o y Lucas e pero pero é que xa te digo Rubén por exemplo tuvo na segunda parte tuvo unha xogada que estaba no centro da, da área pequecha E co portero simplemente non foi capaz de definir a xogada Entonces, aquí está claro que hai, hai un déficit de goles Presumíamos, repito, de que era o equipo dos máis goleadores Tamén é un dos equipos que máis encaixa Pero, pero o, o que está ahora mismo, dúas semanas sin marcar E iso algo quere dicir O equipo pois non esa, en esa vertiente ofensiva Pois non está funcionando francamente ben A máis deixaron se marchar moitos puntos De, de 12 conseguironse 2 xos Sí, é, unha, é a peor racha da, da temporada é, é, Dos partidos perdidos Que foron en Silva Logo aquí Barco e agora dous partidos consecutivos tamén pois, con empate 0 a 0 en Villa García co, co Arosa uh -huh. e 11 onte co, co, co está... e, e ainda así Silvia ti como é o fútbol que está a tres puntos da terceira plaza, uh -huh. ou seja, decir que se si o Compostela en momentos determinados eh, conseguido esos puntos que todo o mundo máis ou menos presumía que podía facer pois pues, eh agora mesmo eu creo que estaría igual que o Rápido de Bouzas eh, ou co Villalbés aí arriba destacado. Precisamente era unha unha cuestión que cheia comentar, os xogadores agora mesmo non deberían de ter moita presión ou estar un pouco de baixón, como ti apuntabas que algúns igual non están eh non sei sé si se dicir motivados ou non sei sé, cal é un pouco a, a palabra, pero digo que tampouco deberían de estar moi de baixón cando o obxectivo que, que lle propón o club para esta temporada tampouco é moi alto, se non permanecer na categoría, facer un bo papel están nunha boa situación de momento na, na tabua, tampouco están tan, tan mal, co cal, quero decir aí sí que non habería presión non? en principio o Hombre, non sei se hai unha presión interna, iso xa... A ver, como deportistas, eu me imagino que o xogador pois, sempre, quere, sempre quere presión. O estar nun campo por estar, eu creo que non é, non é bon pero de cara ao exterior, pois, eh, a mí me dá a sensación de que desde o club se quiso lanzar esa idea de, bueno, non vamos a meterle presión a nadie, ni para que tampouco desde fora se meta presión, é dicir, vamos a, a intentar competir, vamos a intentar estar o máis arriba posible, pero Eu teño en conta un detalle é que, vamos a ver, se trouxeron, creo, vai, vai ser o meu punto de vista, xogadores ou xogadores destacados, eh, xóvenes, algúns, outros non tan xóvenes, pero, bueno, eh, xogadores que estaban destacando nos equipos de procedencia. entonces que estamos a falar de, de futbolistas que, con certo o renombre e a prova, está que vamos, o Compostela, cando viñeron os grandes, sempre fixo frente a todos e máis e demostrou estar ao mesmo nivel ou por encima, excetuando, excetuando non, porque o día do, do barco que se perdeu hasta foi un dos mellores partidos que fixo Compostela e tiña que haber gañado con certa claridade, pero bueno, o fútbol ten esas cousas e cando mellor o faz, pois non che salen a, E che salen ao revés e, e por contra pois fallas en defensa e tes ese, ese tipo de percance. Pero O que teño clarísimo é que o Compostela ten unha boa plantilla. Eu non quero ir de listo, pero me dá a sensación, me dá a sensación de que tanto cambio nas alineacións non lle está facendo ben a plantilla. Uh -huh. E non estou dentro do vestuario, estou de exterior, pero as caras, as caras a veces me dice Ou me dicen que hai xogadores que están descontentos co sistema de de dos cambios, das rotacións. E por outra parte, eh os resultados ou polo menos, eh a veces eh indican de que hai xogadores que están ri sin ritmo e é sencillamente por por ese detalle ou, bueno, baixo o meu punto de vista, o meu humilde punto de vista, de que non teñen ritmo pois porque non teñen esa continuidade eh xogando. Entonces, eh, non sei, sé, habrá que analizar se si, si é o camiño a seguir, se si a mellor habría que variar algo ese camiño para para intentar recuperar xogadores que eu creo que teñen que ser importantes e determinantes en esta soidade deportiva Compostela. Bueno, que isto de de facer tanto cambio ao final ten os seus pros e os seus contras por un lado, das máis oportunidades, por outro un pouco que o que ti nos dis que non hai esa regularidade que pode ter un xogador, non? É igual iso, a falta falta ritmo. A ver, o xogador é egoísta por, por sí solo Porque todos queren xogar ¿no? Exactamente, todos queren xogar Pero mira, eu solo puño un exemplo E eh, é que na primeira xornada de liga eh, Sale de titular un chaval que o ano pasado era sovinil Un rapaz con unha calidad impresionante Que creo que vai ser un bon xogador no futuro Como é Alberto Na primeira xornada de liga uh -huh. estamos falando onte era a décimo terceira xornada, é dicir, doce xornadas pasaron hasta onte en que volvese a xogar. Claro, xogou a primeira parte, na segunda descanso, o sacaron. Eu entendo que o sacarían porque non estaba facendo as cousas como esperaba o club, ou non sei, entendes? Entón, claro, hasta cando ora? Eh, outro rapaz, pois Juanín, estamos falando de rapaces moi xóvenes, uh -huh. pero que eh, posiblemente estábamos a falar que esas rotacións, se si os vas metendo pois 5, 10, 15 e vas aumentando cada vez un poquinho máis os minutos, pois automáticamente esos rapaces pois van collendo experiencia, van collendo eh autonomía por si sí solos e cando fan falta, pois se van a dar eh un resultado brutal. Por contra, os que se ven que non son titulares asiduos eh chega o momento que moralmente eh, van caendo, van caendo no desánimo e bueno, pois pues aquí somos todos iguales, pois pues todo mundo. E entonces eh o que dices, ti, ten cousas boas e ten cousas malas. Entonces, por eso, tamén comentaba fai un momento e dicía, que canalizar con dete detenimento, e dicir, a ver, seguimos por este camiño e intentamos facer un equipo eh máis fixo para hombre, hai outro caso de xogadores que xogaron todos os minutos. Entonces, por qué unha cousa e por qué non outra. Vamos a a quen lle que corresponda que o pense. bueno, vamos a deixar que vayan avanzando as xornadas a ver entón como Como segue a cousa, hai que apuntar tamén que o Compostela onte xogou dende o minuto 62, ou 62, quero sí. recordar, sen Santi Gegunde, que se lesionaba, non se podía, xa estaban os cambios feitos, non se podía eh, sustituir, non sei se iso che parece que condicionou algo o partido, ou xa non había moito que, que facer. É que, é que é que o fútbol ten para todos os gustos, non? E Bueno, hai xente que di que se xoga mellor con 10. Pois precisamente onte o Compostela non notou que estaba no vamos a poñer que eran 15 ou 30 minutos os que quedaban. Uh -huh e non notou para nada que estaba xogando con 10 porque o dominio completo foi do Compostela encerrou a órdenes no, no seu campo pero faltou o que comentábamos antes faltou ideas, faltaron para romper esas líneas defensivas e repito, xogar eh, con 10 ou con 11 moitas veces eh, non ten maior importancia Pero bueno, sempre dá pé a que xente, pois, eh, hombre, eu reciben algún que outro comentario e, e me decían, bueno, no minuto 57 con tres cambios feito, a donde vamos? Entón, claro, agora dices, tí, bueno, vendo o que pasou, lle podes dar a razón, pero bueno, son circunstancias do, dos partidos e que eu para min precisamente non, non decide nada non tivo maior importancia ao final. Foi un, bueno, un lance. Sí, eu penso, eu Pior penso para o xogador que esperemos problema, que non teña maior problema. O problema é para Santi Gegunde que polos datos que eu teño eh é un esguince, pero cuidado que pode ser un esguince que lle vai a dar a lata porque fuerte lle que en unha xogada sin así sin maior importancia máis no medio do campo. Ya quedou o seu compañeiro Mitogo encima do pé, e bueno, pues, eh o Tero tiña onte como unha pelota mm. e me imagino que pois pues, dará baixa 3-4 semanas. Bueno, pues mandarte todo o ánimo pro xogador que unhas cousas non quitan outras esperemos que este este hai en forma o máis pronto posible Non sei, José Luis, como ves un pouco o ambiente no club despois desa rolda de prensa de, de Iago, despois dese empate, crees que, que están contentos coa situación ou que... Hombre, non, ti, están tanto Non ti ven ainda moito tempo Porque supoño que isto co paso das horas pois, pues, Te vas escoitando, vas oindo cousas E y e, bueno, te vas entrando en, materia. Eh, home, ayer non tampouco se rajaban as vestiduras porque, insisto, o equipo está francamente ben colocado con tres puntos a tres puntos de, da terceira posición pero nadie, nadie nega que bueno, pues son ocasións perdidas en donde para que a afición vai ao campo necesitaba, necesitaba bueno, pues ver a un Compostela eh, eu xa non digo de primeiro nin de segundo tal, pero bueno, aí no paquete de esos cinco ou seis equipos que, que van a pelesear ao final por estar no, no playou. e con este tipo de, de partidos con este tipo de actuacións é que, aparte que un inciso, Isto xa ocorreu varias veces, pero sobre todo, non sei se ti che coincideu, o día que se goaron as pontes aquí foi un calco. O que pasa que aquel día, bueno, pues, eh, a sorte dos campeóns eh, permiteu ganar o partido uh ao -huh. Compostela. Entón, bueno, pues, disimula un pouco o o problema, pero aquel día o as se chegou tamén o millor incluso que que o ordenes sonte o sea que eh son son cousas que hai que ver e se foi a a Illa non se pasou de empate, se vai a Benvibre contra o Dubra e non se pasou un empate. E estou falando dos recén ascendidos a categoría mm. e de equipos que están máis ou menos na, no fondo da tabla entonces aquí pasa algo llegaramos os que van arriba a par e <laughs> non no somos capaces de ganar os que van no fondo da tabla entonces posiblemente se xa que hai que poñerse o, o mono de traballo Bueno, eh, interesante tamén iso que apuntabas ás veces como vai o partido non ten nada que ver co resultado a veces hai moi vos resultados e o partido foi peor que outro que, que perdes O mesmo, estou pensando agora, o mesmo pasa no baloncesto. Moitas veces, Moncho Fernández, o adestrador do Obradoiro, nos insiste que as, nas estatísticas, a veces, non se reflexa o traballo que fixo algún xogador, que queda máis na, na oscuridade, non? É un pouco... Sí, sí. Hai que ver os partidos, no ao final. Non, non, está, está clarísimo. E a prova, o, seu, o exemplo, é o día do barco. O día do barco, se perdeu na casa, dous, tres... E posiblemente haya sido, ou polo menos é una miña crónica, dicen que era o mellor partido que se veu en toda a temporada en San Lázaro. E uh -huh. o equipo, bueno, pues, eh, creando ocasións, eh, xogando ben o fútbol, eh, o único erro, bueno, pues, que, que se cometeron uns eh, errores en tono defensivo e o equipo contrario, pues, eh, ten moita pólvora, bueno, en medio campo para arriba e se aproveitou. Pero a xente... Ainda perdiendo. Oye, pues pois, eh, non saleu disgustada do campo. Onte, porque temos a circunstancia de que non se cando termina o partido para ir á sala de prensa, temos que baixar ca xente polas portas, e entonces vamos no medio. Vas escoitando, vas e, e vas escoitando de, de aquí, dali do outro lado e <laughs> escoitas un pouco de todo. Pero onta sentiba un pouco desilusionada en ese sentido, non? Es decir es que se si non llegáramos ao colista en este caso, como é, eh, con todos os respetos, é, para órdenes mm. que Eh, onte a nos alabamos e o dicimos na, na, crónica de que o traballo que fixeron foi impecable, traballaron como, como Bueno, eh un 200%, pero eu creo que Compostela onte é que foi un amago de de, de equipo, entonces, entonces, cando non tes ideas, cando non corres, cando non eu creo que o resultado está aí por algo. En xeral como estás vendo a a categoría o un pouco o nivel de da terceira que estamos vivindo nesta temporada. Hombre, a ver, non me non me parece un nivel baixo de todo sobre todo os equipos que están en mitad de tabla para mí, non me parece un nivel baixo. Se ve a leguas de que, bueno, e cada vez máis, non os equipos ahora eh, traballan durante a semana e logo chega os domingos e se ve ese traballo. Pero, e logo, por outra parte, hai unha igualdad, o único que rompe un pouco esa igualdad, pois posiblemente sexa o Bolsas, pero fíxate, digo, que son as cousas que ontem mismo, eh, chegou ás pontes e non foi capaz de, de gañar en as pontes. Eh, entonces algo pasa, é dicir que ou un se creen superiores aos rivais, ou é que os que están abaixo tampouco son merecedores de, de estar aí. Entón, as diferencias en puntos, eh, miras a clasificación, e desde o terceiro ou, pois, o, non sei, ao cuarto, quinto pola cola, a diferencia son 4 puntos. É así decir, uh -huh. que eso significa de que a igualdad entre os equipos é tan, tan grande que, que ao final, bueno, pois, pues isto se vai a decidir pues, posiblemente nas últimas tres, 4 jornadas. Uh -huh. Bueno, pois pues máis emoción así para a Liga ata final. Home, para o oficinado <laughs> é o que quere. Canto, canto máis igualdade hai, mm. pois moito mellor. É que teñamos o Compostela. aí, e... Bueno, recordo unha, unhas declaracións que facía Santi Valladares o adestrador do Santiago Futsal nunha temporada na que estaban no medio, un terra de ninguén, non se xogaban nada, nin por arriba, nin por abaixo, e dicía mmm, que, que é a peor si situación, non? que casi é mellor estar xogándose algo mellor por arriba, non? Pero que cando estás aí en terra de ninguén, pois tampouco hai moita motivación. Claro, é que o xogador eh, non, non ve no, polo que estás eh, tra a traballar. Entón, bueno, pues, que ou non, pues, eso se, se ve reflexado pues, no, nos partidos. E, e é verdade, ten toda a razón do mundo, Santi, que o que dices ti, eh, eu hasta casi prefiro estar pelexando para non ter que descender, porque polo menos estás motivado e <laughs> tes a xente con, con ganas de traballar. E cando estás en eso de que nin fu nin fa, eso é o peor que pode pasar a, a calquer equipo. <laughs> A, a semana pasada presentábase un novo xogador na ese de Compostela, Gonzalo, coñecido futbolísticamente como Recoba, é un xogador uruguaio, pero de, de familia de, de aquí de Santiago, el tense por, por Compostelán, aínda que o acento delata, ou iso sí, leva moitos anos xogando fora, sobre todo en, en Holanda, estivo adestrando co Compostela nas últimas semanas por mor dunha lesión, e finalmente, acaba integrado no, no plantel. Imos escoitar algunhas das declaracións que fixo na súa presentación e ver algunhas imaxes desa rolda de prensa e agora comentamos. Yo salí de Compostela, jugué muchos años fuera e bueno, eh, siempre dije que, eh, que quería volver a jugar aquí al Compost en algún momento, quizás foi antes de lo que de lo que esperaba, por la, por lo que, bueno, ya lo comentó el presidente, la situación un poco, Eh, pero bueno, está claro que si tenía que estar un tiempo jugando aquí en, en Galicia o tal, iba, iba a ser en, el, en el Compostela. Ni, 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 ni pensé en la categoría realmente, o sea, eh, vine a Santiago, llevo unos cuatro meses y medio recuperándome eh, con mi preparador, con Gerardo y bueno, y, y hablé con Castiñeiros para, para pedirle que me dejaran entrenar no sabía si iba a ser unas semanas si iba a ser unos meses dependiendo de cómo me fuera encontrando y de las ofertas que fuera teniendo yo, para mí es un equipo con calidad gente joven eh, es un equipo ofensivo es un muy buen entrenador a mí me gusta el entrenador cómo juega, cómo ve el fútbol lo que quiere de, del equipo los partidos son... He visto los partidos de casa bastantes y son partidos en su mayoría divertidos, que se el, suele proponer en Compostela bastante intentar ganar, juego atractivo, rápido. A mí me gusta, la verdad. Quizás es eso, que es un equipo joven y yo no conozco la categoría, no te voy a engañar, no sé cómo es ni nada, pero bueno, por lo que ves en los rivales son equipos, gente veterana, quizás... José Luis que estaba nesa rolda de prensa, como acabamos de ver nas imaxes, no podo negar. <laughs> non se pode negar, aí estabas. que te parece a incorporación de Recoba? Non sei sé si se o agardabas despois de que estivera, como decimos, xa xa leva tempo adestrando co co equipo para recuperarse desa lesión. Agardabas que fora a recalar finalmente no no plantel? Hombre, a ver, eh supeditas un pouco e analizas un pouco a situación e, e, e podes eh, chegar a pensar. Curiosamente, fíxate ti o que que foi de días estive no entrenamento da Compostela pola tarde e, e bueno, eu vim ali, non? En un principio non sabía, non me din que en conta quen era, pero preguntei quen é ese xogador e me dixe, ah, ese rico, E claro, xa caí, non o sei, xa. O sea. sí. Pero, e... O que dicía eu, analizamos a situación e é, eh, 33 anos recén cumplidos e agora en outubro eh, casado con unha nena pequecha e coa parexa eh, Embarazado. preñada mm. Entonces, eh, ahora eh, agora mesmo ou non sei, ou unha de dúas ou che dan, che ven unha oferta moi musuculenta suculenta ou non é que non te apetece para nada salir de aquí. E entonces, bueno, pues, él, como tiña a idea de retirarse de algunha man, entre comillas, bueno, pues na ese de Compostela, Pues eu creo que era ideal porque non te vas a retirar con, bueno, se si facemos seguimos outros patróns e lle queda moitos anos, non? Sí, de iso si, eso depende. Sempre. Si se si, si facemos cáselo por caso Cabrejo, pois pues, entonces lle queda moitos anos de fútbol. Pero bueno, eh analizando eso, pues non me parece desorbitado e por outra parte, eh cando mesmo dunha lesión, pues necesitas ir collendo ritmo e el veu unos meses que leva aí porque leva dos meses e algo entrenando. Hmm bueno, pues, eh, ve que non, un hai mal equipo. Compostela este na categoría que este casi sempre ten uns equipos técnicamente eu creo que superiores o, o rivais entonces bueno, pues, eu creo que se encontrou moi a gusto aí co grupo incluso, bueno, pues, alabou moito na roda de prensa do outro día o sistemas, a forma de traballar de, de Iago Iglesias e, e o que non duda nadie de que un jogador de estos de primer nivel de profesional, que xogou un, un, das millores fútbols que hai como é o holandés xogou sete temporadas eh, eu creo que para o Compostela é un luxo telo, vamos a ver se si el se adapta e se si non vendrán os, os cazatas balóns e esas cousas, porque a terceira división se pode dar moito a ese, non? Marcajes individuais moi severos. Entón, bueno, pero, bueno, eu creo que a calidade de, de Gonzalo eh, vai estar por encima de todo e posiblemente lle veña moi ben a Compostela porque aparte ele é goleador tamén o sea, uh -huh. decir, que non é... hombre, ele se definía un pouco como un futbolista de último pase uh -huh. e, pero eu creo que tamén lle vai a dar o Compostela oi, pues, eh, non sei, pero o mellor posiblemente unha ducena de goles lle os pode, lle os pode dar e iso, pois, de alguma maneira, polo que estamos vendo últimamente o necesita, pero como como, como agua, agua de maio, como que se, agua. de maio, que se de. Sí, señor. Bueno, pois pues agarremos que, que lle vai a ben a recoba, porque así tamén será sinal de que, de que lle axuda o Compostela, lle vai ben o Compostela, que ao final é o que queremos, aínda que haxa canalizar a, a situación, pero todos queremos que lle vai a ben. José Luis, moitísimas grazas por estar aquí falando do Compostela. Vou rematar con fútbol americano, que non sei xa se iso... Está moi ben. Esta semana empezaba a Liga Galega de fútbol americano. É que, en realidad, o fútbol americano está tendo cada vez máis éxito en Santiago, en Galicia, en Xeral. Está bastante de moda, cada vez ten máis afeccionados. E nos aquí queremos achegarnos a outros deportes que non sexan sempre os tres equipos principais da cidade dos que falamos habitualmente. Queremos achegarnos a outras historias deportivas, así que hoxe rematamos este programa achegándonos ao fútbol americano e máis concretamente a historia de Fanny Ogea, que é unha compostelá Estivo xogando no club San Francisco Oteo e despois de colleitar un gran éxito coa selección española agora milita nun club catalán. Imos coa súa historia e despedímonos ao vindeiro Luns aquí en Punta de Taco. Hace un ano, verano pasado, jugamos el europeo de, de fútbol americano, de tackle. Foi a primeira competición oficial que tuve con la selección española. Donde España, pues como selección española femenina, conseguía la primera victoria, conseguimos un quinto puesto. La verdad, que a nivel selección fue todo un logro y muy buenos resultados dentro de lo que era a nivel competición internacional. Desde aquellas sigo en el programa de la selección. Este, este año tuvimos dos amistosos. La victoria la recuerdo, bueno, la verdad es que nos recuerda a todos llorando. Entrenadores llorando, nosotros, evidentemente, también piensa que muchas de las jugadoras que había ya venían de un mundial, que era la primera experiencia que ellas habían tenido, y para ellas, pues ganar aún por encima ese partido del europeo contra una de las rivales que en un mundial les habían hecho mucho daño a nivel físico, ya no solo físico, sino a nivel moral de un partido muy duro y tal, pues fue como una alegría y un subidón de decir, oye mira, pues España compite y hacemos frente a equipos europeos y bueno, que este deporte está mucho más desarrollado. A nivel mediático, pues lo recuerdo que se hizo, un, pues fue un boom, porque me recuerdo, por ejemplo, que en el mundo deportivo le dedicaron tres hojas, sí que la repercusión del deporte es mayor. Pero aún así le queda mucho. Yo jugaba en el Club San Francisco Teo, entonces Barbera Rookies me ofreció la posibilidad de irme a Barcelona y jugar con ella sin ser cedida. Como femenino conseguimos el triplete, que son todas las categorías, es todo lo que se puede ganar a nivel femenino, que es la Copa de España, la Liga de España y la, la Copa Catalana, porque al ser pocos equipos no se llega a jugar Liga. Pero bueno, es lo que es el triplete. ...todo lo que hay para ganar a nivel femenino... ...pues todo lo hemos ganado... Eh, ...actualmente pues empezamos una nueva temporada... Eh, ...en vísperas tenemos la primera competición... ...que es la, de nuevo la Copa de España... ...que se juega ahora en diciembre... ...veo que a nivel general en Galicia... ...creo que cada día crece más el deporte... ...que es algo muy positivo... ...yo lo veo a través... ...bueno yo llevo un año fuera y lo veo desde fuera... ...creo que cada día hay más equipos... Es, para mí es una alegría muy positiva. Cada vez hay más equipos femeninos, también otra alegría. El Cruz San Francisco de esa temporada no tiene equipo porque no hay demanda. Entonces, evidentemente, cuando tú no tienes demanda de una disciplina deportiva, no puedes tener un equipo. Pero bueno, espero que a día de con el paso del tiempo sí que haya gente que esté interesada porque evidentemente la disciplina deportiva cada día crece más, no es pegarse a lo loco. Nosotros somos conscientes de que la cabeza, aunque vaya protegida con un casco, es una herramienta de trabajo, es una herramienta de seguridad y en el campo es tu herramienta también para entender todo.